Lourido converterase o vindeiro 23 de febreiro na sede do clasificatorio para o Campeonato de España de Duatlón. O circuito contará con 3 partes, 5 km de carreira, 21,4 de ciclismo e outros 2,5 de carreira. Da competición sairán 11 persoas clasificadas por cada categoría para a proba nacional. En la prueba pulvar habrá premios para todas las categorías, un trofeo para todas las categorías, y en las salidas de élite, en la clasificatorio, aparte del trofeo, habrá para la primero y primera 150 euros en metálico aparte del trofeo, para el segundo y la segunda habrá 100 y para los terceros habrá 75 euros para cada uno. O campeonato de duatlón provocará restriccións de estacionamento no entorno de Lourido, en concreto dende o Porto de Campelo, pasando pola Avenida da Praia, Avenida Pera Ovesada e ata Rúa Ana Fans. A partir das 8 e hasta as 2:30 vai haber restriccións de tráfico. Prácticamente vai estar cortado toda a mañán. Vamos a intentar que entre proba e proba poder deixar sair algún residente para facilitar. Para calquera dúbida que se poña en contacto co teléfono da policía e para resolver algunha dúbidas ou que sexa, e nos poderemos abrir o tráfico entre proba e proba para deixar salir algún vehículo. Esta proba é un exame máis para o Concello de Poio de cara á celebración do Campeonato de España de Duatlón. Como ben sabedes, estes últimos anos, nestas datas, o que levábamos a cabo era o Duatlón Cross, que formaba parte do que era circuito galego. Este ano quixemos dar un paso máis, facer tamén unha inversión económica por parte do Concello e apostar xunto co club organizador Triatlón Poio por esta proba. E, bueno, sabemos que é moi importante a organización, demostrar que de alguna maneira Poio saben celebrando eventos durante todos estes anos, e non celebramos poucos, senón que o mellor congregamos casi 30 eventos ao ano. Entonces, bueno, creo que xa é momento de dar o salto e demostrar que podemos ter unha seña de identidade a través do deporte e tamén ter ese impacto turístico que necesita Poio. A xornada comezará ás 10 coa proba popular e continuará ás 11:30 coa competición da élite feminina e a 1:30 coa masculina. A entrega de trofeos está programada para as 2:30.